Estades a escoitar Radio Rianxo Fala. Un proxecto radiofónico elaborado polo equipo de normalización lingüística do IES Félix Muriel de Rianxo. Benvidas e benvidos ás nosas ondas. Embarcaremos nesta andaina coa colaboración e participación de departamentos didácticos, biblioteca e comunidade educativa de Rianxo. A nosa sintonía musical é Cancrocú de Berrogueto. Moi bo día, Paz. Grazas por aceptar a invitación á nosa radio Rianxo Fala. A súa charla dentro da Semana Solidaria do noso IES trata o tema Igualdade e Sociedade. En torno a ese tema, gustaríanos que lle contase á nosa audiencia cal é a súa opinión sobre a escasa representación das mulleres nos altos cargos do escalafón da carreira xudicial. Ve que a curto prazo se pode ir corrixindo esta desigualdade? Pois non, a verdade é que é un tema moi peculiar e moi interesante, non? Hai dous factores que entroncan directamente con esta temática. En primer lugar, aínda que a nivel nacional de 5.500 xuíces que existen actualmente en España en activo, o 62%, casi 63% somos mulleres. Pero, curiosamente, nos órganos de goberno a representación é inexistente ou altamente residual. Se se podía correxir a corto prazo, non o vexo, defendo que se diga a corto prazo, desde logo non en 5 nin en 10 anos, porque sería imprescindible para poder correxir estas desigualdades tan grandes a corto prazo, establecer unha normativa interna que nos regulase, establecendo un sistema de cuotas similar ao que se establece nas listas dos partidos políticos en zigzag, é dicir, o primeiro, o segundo unha muller, terceiro, cuarto e tamén unha muller. Sería imprescindible que as listas das convocatorias para todos os órganos de goberno realizasen a curto prazo esa precisión para poder acceder en bloque con unha representatividade suficientemente cualificada e que nos representará as mulleres de carreira xudicial, porque tamén actualmente non estamos ni siquiera representadas. E con isto tamén quero dicir, engadir un efeito interesante que hai que matizar en isto da igualdade. A carreira xudicial non é que teña igualdade, a carreira xudicial ten mérito e capacidade. As mulleres accedemos por un turno de oposición estricta sin ningún tipo de mérito que se nos engada por ser muller. É dicir, o acceso á carreira xudicial non é unha cuestión de igualdade. Ser o 62-63% a nivel España non ven derivado da igualdade, ven derivado do mérito e capacidade, que é unha cuestión elevadísimamente diferente. É unha situación de traballo e de antigüedade que pode levarnos a subir a certos postos, pero non nunca a outros de carácter discrecional. Vostede foi titular do xulgado de violencia sobre a muller de Vigo. Por que son necesarios estes xulgados? Hai voces políticas que os cuestionan. Vostede que opina? Non só é necesario que existan xulgados de violencia sobre a muller, que en Galicia exclusivos, pero só por motivos de número de habitantes que sería imposible compartilo con outros xulgados, só existe Coruña e Vigo, os restantes teñen xulgados compartidos en materia de violencia. Se cuestionan os xulgados porque se cuestiona a lei de protección integral e se considera que o trato que se realiza discrimina os homes, cando en realidad se existe un trato, se é que existe ese trato discriminatorio, é porque se quer proteger ao sexo que en realidad está discriminado. Claro, evita e impide que existe unha discriminación per se. Porque hai certas voces políticas e civís, non necesariamente políticas, que os cuestionan, porque os predominios no poder son homes e tamén poden ser conscientes de que pode tocar a eles. E ninguén queremos que nos toque a nós. Se fóramos, poden ser mulleres tamén que digan eso, pero son as mulleres que eles designan o que se denomina representación homosocial. Eles van a designar unhas mulleres en políticas ou en certos eidos de poder que poden reproducir os mesmos relatos e os mesmos argumentos que repiten eles. É posible que certos grupos de poder, maioritariamente resididos por homes, podan ter temor a que o seu poder sea removido, incluso por esta lei. Pode ser. Como compoñentes do equipo de normalización, interésanos saber como ve a situación do galego no ámbito xudicial.
pois residual. Mal, residual, non só xa por escrito, porque escrito ten que ter unha formación moi estricta, moi cualificada, pero existen cursos da Xunta dirixidos a xuíces e magistrados para iso, tamén a fiscais. É altamente residual, pero incluso no ámbito oral, tomar declaración a un home ou a unha muller en núcleos incluso eminentemente galegofalantes, é absolutamente residual e impide tamén e limita absolutamente o acceso á xustiza dos cidadáns, co cal os poderes públicos e o ano pasado o Parlamento Europeo dirixíndose estrictamente a España en vista do que sucedía nas comunidades autónomas con linguas regionais, como pode ser Galicia entre eles, si advertía especialmente ao Consello Xeral do Poder Judicial e tamén a Fiscalía Xeral do Estado para que promovese o uso desas linguas para xuíces e fiscais porque estaban sendo altamente discriminadas no seu uso e impedían ao cidadano poder acceder ao sistema dunha forma igualitaria, real e acorde cos seus intereses e os seus dereitos que están recollidos na Constitución. Un toque de advertencia moi interesante, moi necesario, pero que, sin embargo, actualmente non parece cadarse. E hai falta de referentes. É necesario que haya moitos referentes nos grupos do poder, o presidente do Tribunal Superior, os presidente a Xefatura de Fiscalía de Galicia, que usara ese galego para ser un referente, arrancaran os restantes. A vida tamén é unha cuestión de referentes sempre, e iso é o que votamos de menos. Non só escrito, senón tamén falado. Pois moitas grazas por compartir as súas opinións neste tempo de radio. Ben, gracias a vos, aquí en Rianxo. Despedimos o programa de hoxe coa nosa sintonía habitual. Agardamos teña sido do voso agrado. Na parte técnica contamos coa colaboración de Iván Otero e Marta Domínguez. Na locución, Mauro Ribeiro e quen vos fala, Marta Valladares. Quedades convidados e convidadas á nosa próxima misión. Agardámosvos en Radio Rianxo Fala.